Ola, escoítaseme ben? Ola, moi bons días a todos e todas. Benvidos a este acto de presentación institucional da Escola Galega da Auga. Un acto organizado por Augas de Galicia para dar a coñecer esta iniciativa pioneira que nace co propósito de abordar a xestión sostible dos recursos hídricos a través de liñas de formación especializada. Para expoñer o alcance e os obxectivos da Escola Galega da Auga, toma a palabra, en primeiro lugar, o noso director de Augas de Galicia, Roi Fernández. Bueno, moi bons días a todos. Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático e presidenta de Augas de Galicia, alcaldes, alcaldesas, representantes das universidades, das empresas, profesionais da xestión da auga e todos os que hoxe nos acompañades. Hoxe é un día moi importante para todos os que estamos aquí e, ademais, un día moi feliz. Para Augas de Galicia supón un novo paso adiante no seu labor como Administración Hidráulica de Galicia. Somos un organismo de Bacía, de Cunca, pero tamén somos un apoio na xestión. E dentro dese apoio é primordial o apoio técnico. A Escola de Auga que hoxe comenzamos con este acto de presentación é algo máis amplo do que quizáis todos temos en principio na nosa cabeza ao verbalizar estes dous conceptos, a auga e escola. Sobre a auga imos falar, aquí non hai moitas dúbidas, é o noso corazón de cada unha das facianas que se presentan alrededor do ciclo da auga, tanto do ciclo urbano como do ciclo natural. Imos traballar sobre o abastecemento, imos traballar sobre os sanamentos dos servicios básicos e sobre a xestión que se fai, tanto dende a planificación ata o desenvolvemento das infraestructuras. Imos traballar sobre a análise de alternativas e a redacción de proxectos coa maior eficiencia para todos. Falar das normas de referencia, das ITOCs, das ITEDARs. Que buscamos con todo iso? Buscaremos ser áxiles, coordinarnos, apoiarnos e manexar entre todos conceptos nos que nos vexamos alineados para acadar que todos os nosos esforzos obteñan o maior rendemento para os cidadáns. Ao final se trata de ter unha mellor definición técnica e, sobre todo, tamén plazos máis curtos para acadar os obxectivos o antes posible. Ademais, imos desenvolver traballo sobre o territorio, analizar o que podemos facer e debemos facer sobre o dominio público hidráulico e sobre as marxes dos nosos ríos e dos restos das masas de auga. Debemos ter claro que facer e como para que as poboacións estean protegidas e tamén de que maneira os nosos ecosistemas podan seguir convivindo coa actividade e a pegada humana que teñen ao seu redor. De cada unha destas temáticas, a Escola da Auga vai realizar xornadas divulgativas, como a de hoxe, con algunha pílora, con algunha píldora de información, pero desenvolverá tamén módulos formativos que irán do xeral ao concreto, contribuindo a un mellor coñecemento de onde estamos, de que ferramentas dispoñemos e de como podemos chegar ás mellores conclusións e, en definitiva, aos mellores resultados. Isto da auga. Cando falamos da escola, haberá quen pense tamén nos pequerrechos, e é normal, e a eles imos tamén querer chegar, e os que temos esa formación ou de formación técnica, recordamos ademais as escolas de enxeñería, e ese é o xerme básico, formar cada vez máis profesionais e profesionais mellor preparados neste ámbito tan amplo, nesta escola, que é unha escola de todos e que ten vocación de moito máis. Formamos técnicos, pero tamén temos que crear conciencia e seguir profundizando na cultura. A Escola de Auga vai ser un espazo de encontro, non só entre a Administración Autonómica e os concellos, senón tamén coas universidades e coas empresas que están ao redor. A Escola de Auga vai ser un espazo onde compartir esos coñecementos e onde transferir eses coñecementos do día a día. Queremos que sexa un complemento indispensable para levar a cabo esa acción conxunta cara a maior profesionalización que o sector teña visto en anos. Un complemento que primeiro vai visibilizar o inmenso traballo que se está a facer nas administracións, na universidade e nas empresas no campo.
e contribuirá a cambiar e impulsar a cultura da auga, pero, sobre todo, nos vai levar a acadar mellores resultados uns e outros da man. Con todo isto, de maneira secuencial e continua, reuniremos a profesionais e tamén a todos aqueles interesados en formarse en temas que nos competen a todos. Aquí, todos imos aprender de todos. Cando nos enfrontemos a un tema, teremos un amplio abano de información que confrontar e coa que chegar aos mellores resultados. Os mellores profesionais liderarán cada módulo formativo. Imos ter as mellores referencias para poder aprender e formarnos. Os módulos poderánse desenvolver presencialmente ou telematicamente. A inscripción estará aberta tanto a profesionais como a interesados en formarse nalgo tan importante como a cultura da auga. E poderémonos atopar con moitos responsables interesados en mellorar a xestión xeral dos servicios básicos, responsables municipais, interesados en aclarar ideas e conceptos, pero tamén atoparnos con profesionais xa formados e moi ben en ámbitos específicos da auga que queiran explorar e coñecer as implicacións e a relación co resto de subsectores que conforman este mundo tan amplio. Desde Augas de Galicia xa hai quen está agardando para que esta ferramenta sirva tamén para mellorar a nosa propia formación máis aló de o que cada un ten como especialidade. Pero a Escola de Auga, como dicía, vai máis alá da formación. Será tamén un novo xerme de innovación e desenvolvemento. Será onde nos atopemos coas universidades e os seus grupos de traballo, e onde poidamos avanzar sobre temas concretos a desenvolver no barco da enxeñería civil, da química, da bioloxía e da ecoloxía. E todo o inxente traballo que xurdirá ten que chegar aos cidadáns, como non pode ser de outro xeito, e non só como resultados dos servicios e as prestacións mellores e máis eficientes que temos que afrontar, senón, ademais, como dicía, con un xeito de entender a auga e os seus usos que faga de todos nós unha sociedade coas ideas máis claras e cos conceptos máis definidos. Para que actuemos ben, temos que saber como facer, entre todos, coa formación e a aplicación dos conceptos de xeito aliñado, conseguimos resultados, as persoas saberán en que camiño seguir. Terán máis claro o que poden e non poden facer no entorno dos nosos ríos, que favorece e que perxudica tamén como fai. Nos ríos, nas rías e nos encoros, en definitiva, as implicacións de cada actuación, non só das administracións, senón tamén dos actos de cada un. De que estamos a falar en resumo? Estamos a falar, entón, dun espazo de encontro no que se utilice o coñecemento especializado para ampliar as bases de formación e de profesionalización do amplo e esencial sector da auga. Cada vez, como dicía, teremos que ser máis e teremos que ser mellores. Vámolo facer nun espacio de transferencia dese coñecemento, pero, ademais, é imprescindible que isto sexa un altavoz, un altofalante do que queremos facer todos coa nosa auga e o noso territorio. Que facemos, por que o facemos e como debemos facer. Por iso, para rematar, de novo dicir que é un día moi especial, un día moi feliz, porque estamos aquí todos. Eu creo que os que estamos aquí xa demostramos ese interese e esa ilusión, e agora o que temos é que materializar pasiño a pasiño. Este é o primeiro día de moitos e agardo que de moito interese arredor para construir entre todos esta ferramenta tan amplia e acadar os mellores obxectivos. Moitas gracias a todos. Agora pido que nos acompañen no escenario Roberto Arias, comisario de Augas, e Laura Fernández, enseñeira de Camiños e especialista en planificación hidrolóxica, que nos ofrecerán os seus relatorios. Toma a palabra Roberto Arias co relatorio titulado
Directrices e orientacións básicas na xestión do dominio público hidráulico na demarcación hidrográfica de Galicia Costa. Muchas gracias. Buenos días, conselleira, y toda la gente, que hay más gente de la que incluso pensábamos. Tengo una pequeña presentación que voy a pasar, y yo creo que esta también se puede entregar a todo, por mi parte a todo el mundo, un poco de directrices y como conceptos básicos en la gestión del dominio público hidráulico. El índice, vamos a ver lo que es la demarcación hidrográfica Galicia Costa, aunque en realidad gran parte de la legislación y de los expedientes, la tramitación es conjunta en toda Galicia, pero yo me voy a centrar en Galicia Costa. Vamos a ver muy rápidamente la legislación básica mínimo minimorum y las definiciones que se consideran esenciales para poder entender todo esto, que son 7 definiciones nada más. De la Directiva de Inundaciones voy a decir una pincelada, porque ya está Laura que se va a extender más. Lo mismo del Plan Hidrológico de Galicia Costa. Después voy a hablar del Reglamento del Dominio Público Hidráulico, lo que tenemos que saber, que son 3 artículos, y con eso ya nos llega para bastante. Bueno, la guía técnica simplemente para que sepáis que existe esto, y después de gestión del dominio público hidráulico voy a hablar un poco, pues sí, de todos los trámites en los que nos encontramos desde Aguas de Galicia con las administraciones y con los particulares, sobre todo las autorizaciones y las declaraciones responsables, que creo que es importante que todos tengamos este concepto claro. Bien, la demarcación hidrográfica de Galicia Costa, ahí está reflejada, yo creo que ya la mayor parte lo conocemos, abarca el 44% de la superficie de Galicia y algo más de 3/4 partes de la población. Legislación, dije que íbamos a hablar un poco de las cosas mínimas que hay que saber. Pues de la normativa europea, gracias a Dios, en la legislación de aguas casi todo es parte de la normativa europea y se transpone a la estatal, y después, bueno, normativa gallega es más un poco de tramitar y de simplificar cosas, pero los conceptos básicos parten de la normativa europea. Claro, normativa europea que se habla de la directiva marco cuando fue una revolución y han pasado 25 años. Lo mismo de la directiva de inundación del 2007. De ahí se pasa a la normativa estatal. La normativa estatal fundamental es la ley de aguas, el reglamento y la legislación de inundables, que es la transposición de la que habíamos visto de europea. Y como normativa autonómica, sí que tenemos nuestra ley de aguas, pero podemos decir que la Biblia que tenemos que tener cuando hablamos de agua es el Plan Hidrológico de Galicia Costa con su normativa. Bien, dije que íbamos a tener 7 definiciones. 7 definiciones que, bueno, tampoco es cuestión de leerlas ahí, pero es tener el concepto y saber de dónde salen. Ya en el artículo 2 del texto refundido de la Ley de Aguas, lo que es la definición del dominio público hidráulico, que es lo que tenemos todos en la cabeza. Pues son las aguas de los ríos, de los lagos, también las aguas subterráneas y toda la superficie que ocupan. Definición de cauces por donde circulan las aguas. Estamos hablando de cauces, de ríos. Hay un concepto que es la máxima crecida ordinaria. Simplemente, bueno, los ríos no
no tienen siempre el mismo nivel en estiaje que en invierno, que con las crecidas ordinarias, que es lo normal de un caudal de un río que tenga mucha variación. Bueno, pues eso simplemente que se sepa que eso está definido y es desde ahí, desde donde empezamos a contar lo que son las zonas de protección de agua. Zonas de protección de agua son las zonas en donde nosotros tenemos que autorizar cualquier actuación que se haga allí. Tiene que tener nuestro permiso y se distinguen dos zonas. Zona de servidumbre, que son 5 metros del nivel del río, de la máxima crecida ordinaria que hablábamos antes, y la zona de policía, que son 100 metros. Aquí se puede ver en un esquema que ya muy conocido, que me imagino que ya todo el mundo bueno, pues se lo sabe de memoria, pero yo creo que está bien en estas cosas recordarlo todo para después poder ir avanzando. Bien, nos quedan dos definiciones también fundamentales y ya acabo con el tema de definiciones. Zona inundable. La zona inundable viene definida en el artículo 14 del reglamento del DPH. Y está ahí, espero que lo puedan leer, yo desde aquí no lo puedo leer muy bien. Es decir, está totalmente delimitada. Es la zona donde se inunda con un periodo de retorno de 500 años. Puede parecer mucho, poco, esa es la definición y eso es lo que hay. No es lo que un señor vea que sea inundable o yo me parece, esto llegó hasta aquí. No, esa es una definición puesta en un reglamento y que realmente pues se calcula, y eso sí que es cuestión nuestra, desde Aguas de Galicia, bueno, las zonas, se oye mejor, sí. Las zonas inundables está totalmente definido y sobre todo en los ARFs y estudios que tenemos en Aguas de Galicia, pues bueno, es una mancha que está en la cartografía oficial de zonas inundables y como que no es discutible. Está estudiado científicamente y esa es la definición. Lo mismo de zona de flujo preferente. Zona de flujo preferente ya es un concepto donde realmente la inundación sí que puede provocar daños, puede... bueno, ahí está la definición, pero bueno, la idea que quiero transmitir es que son zonas donde realmente sí que pueden llevar un coche, pueden llevar un contenedor, a afectar a personas, es decir, es una zona más peligrosa, mucho más peligrosa, y también está perfectamente definida y reflejada y calculada por nosotros en todas las áreas inundables, porque ahora vamos a ver cómo afecta esto en la legislación. Hemos acabado las definiciones. Con esto ya podemos, ya sabemos, ya tenemos el primer capítulo del curso de gestión de aguas de Galicia. Directiva de inundaciones. Directiva de inundaciones, solamente voy a leer esto. Las inundaciones son fenómenos naturales que no pueden evitarse. No obstante, algunas actividades humanas y el cambio climático pueden contribuir a fastidiarlo más. Es decir, esto es un concepto fundamental y yo creo que ha cambiado y yo creo que ya está mucho más arraigado. Hace muchos años, desde los técnicos, los ingenieros de caminos, todo lo que pensaban, bueno, pues hay una inundación, ¿hasta dónde tengo que subir el muro? ¿Hasta dónde tengo que poner el canal? ¿Hasta dónde? No, vamos a ver, se ha demostrado y ya sabemos que contra la naturaleza en estos temas no se puede luchar. Se puede luchar en algunas zonas ya urbanizadas o que sí que ya no quede más remedio, pero
este concepto es fundamental. Esto está copiado de la directiva. Bueno, ahí se ven los objetivos de la directiva, que es la delimitación de las zonas inundables y minimizar los efectos. Va a hablar Laura, ya no hablo nada más de esto. Plan hidrológico Galicia-Costa. El plan hidrológico de Galicia-Costa, bueno, es un documento enorme, extensísimo, y ahí sí que da para jornadas y jornadas. Pero yo voy a destacar para esta charla, para la gestión del DPH, 2 artículos nada más. 2 artículos que nos pueden afectar dentro de la normativa para todo alcalde, todo técnico municipal, toda persona que esté metido en el urbanismo. Tiene que conocer este artículo, que es lo que nosotros pedimos en el específico de nuestro plan hidrológico para la tramitación de planes urbanísticos. Y la cosa es muy sencilla. Bueno, pues tienen que tener un plano donde se refleje la zona de DPH, que ya sabemos lo que es, donde se refleje la zona de flujo preferente, donde se refleje la servidumbre y la policía. Eso es fundamental. Y claro, tiene que haber en los planes urbanísticos, pero no como un anejo, como ponían antes. Ahora están viniendo muchísimo mejor los planes urbanísticos. No es decir un capricho, mira los de aguas que quieren saber ahí el DPH y el... No, simplemente para poder tomar medidas. Esto es simplemente como el paso previo para que veas esta zona del territorio a qué está afectada. Bien, bueno, entonces esto viene a poner lo que ponen los contenidos bueno, hay que decirlo en la situación actual. Bueno, esto es un detalle que yo creo que sería para profundizar en otra ocasión. Bien, y este otro artículo de la normativa también, que bueno, donde no sean zonas estudiadas, porque como vamos a ver ahora, los ARSI son las zonas realmente de riesgo, pero porque hay algo a donde inundas, pero inundaciones hay en todos lados y en cualquier río. Las ARSIs por definición son que afectan a alguien. Hay zonas que están sin estudiar por nosotros, y si se quiere implantar algo, sí que podemos exigir que se haga un estudio de esa zona que no está estudiada porque no había nada, pero se quiere hacer una nave, un polígono industrial o ampliar una ciudad y se haría hacia allí. Bien. Acabado el plan hidrológico Galicia-Costa, dije que iba a mirar 3 artículos del reglamento del dominio público hidráulico. Y son esos, el 9 bis, el 9 ter y el 14. Porque el régimen especial, ese no afecta, no hay ningún caso en Galicia. Ahí son las cosas que están permitidas y las que no están permitidas, tanto en flujo preferente como en zona inundable, que ya sabemos la diferencia que hay entre esas 2 cosas. Y el reglamento, la última modificación, metió diferencia entre suelo rural y suelo urbanizado, que antes no había. Ahora se permiten en suelo urbanizado más cosas, por hablar así, que en suelo rural. En suelo urbanizado, un poco pues para cerrar manzanas, para zona que ya estaba urbanizada, pues bueno, se permiten hacer cierto tipo de edificaciones o infraestructuras que en suelo rural no es. Esto viene definido en el reglamento. Bueno, esta simplemente es una tabla para el paso porque el reglamento ya sabemos que es del Estado, entonces, bueno, y la ley del suelo del Estado
diferencia entre suelo rural y suelo urbanizado. Y la ley gallega hay suelo rústico, urbanizable, urbano y núcleo rural. Esto es la equivalencia de uno a otro para poder aplicarlo. Bien, ahí es simplemente lo que dice el artículo, este artículo 9, donde se ve lo que se permite, no se permite. Sigo pasando. Esto, bueno, ahí lo tienen. Todo esto, al final, vamos a llegar a una chuleta. Ahí tenemos esta chuleta que aplicamos nosotros y que queremos que lo aplique todo el mundo. Por lo menos, en principio, ya sé que nosotros, los españoles, estamos siempre en la excepción. Siempre, no, es que mi caso es excepcional y es no sé qué. No. Ahí están los casos reflejados. Esto es una chuleta hecha por una guía del Ministerio, que está muy bien, y que también se puede descargar, y donde se va viendo, en función del suelo, de la clasificación del suelo, rural urbanizado, y flujo preferente y zona inundable. Entonces, ahí en esa chuleta se ve lo que está permitido, lo que no está permitido. También hay que leer ahí al lado, en azul, lo que está permitido con una serie de condicionantes. Una serie de condicionantes que hay que leérselo bien. Sobre todo en los que están amarillo, ver con qué condicionantes se permitiría. Pero esto es muy importante, vamos, los técnicos municipales lo debían de tener, si no pegado en la pared, en el cajón, en un sitio accesible. Guía. Esta es una guía del Ministerio que está muy bien y se van viendo distintos casos, pero bueno, esto ya es para más avanzados. Segunda parte de mi charla. La gestión del DPH. Teniendo en cuenta toda esta normativa, todos estos conceptos, ahora vamos a ver desde Aguas de Galicia o cualquier organismo de Cuenca qué tramitaciones o qué competencias tiene en relación, bueno, como decía antes, tanto con particulares como con distintas administraciones y con los concellos en particular. Bien, nosotros hacemos, por un lado, informes, es que no lo encuentro, informes básicamente de urbanismo y de proyecto, y después pongo otra rama que son los expedientes. ¿Qué son los expedientes? Pues bueno, todas las autorizaciones y las declaraciones responsables, las concesiones de agua y las autorizaciones de vertido. Bien, bueno, tampoco dentro del planeamiento urbanístico informamos todos los planes, tanto los planes generales como cualquier planeamiento o plan urbanístico. Ahí lo pone en función también de la ley de aguas, de acuerdo con hay que hablar de la planificación hidrológica y del plan de abastecimiento y de saneamiento. Y ahí ponemos un poco qué es lo que miramos nosotros, cómo deben de venir los informes, que por eso creo que es fundamental estas charlas. Si ya os vamos a decir qué es lo que le vamos a mirar a vuestros informes, qué es lo que tenéis que poner para que cumpla todo, pues fenomenal. Además, vamos a ver, hay de planificación hidrológica. ¿Qué hay que poner de planificación hidrológica? La red hidrográfica, las zonas protegidas y las zonas inundables. Eso tiene que venir en cualquier plan urbanístico. ¿Y de eso de dónde lo sacáis? ¿De dónde sacamos? Yo no sé esas cosas. Eso os lo da Aguas de Galicia. Lo pedís y ya está. Es más vale que traigáis lo que tenemos nosotros en el visor. No queremos ríos nuevos ni zonas que no estén en nuestro visor.
os reís, pero pasa, a veces nos mandan unas cosas que aparecen ríos de más, ríos de menos, con lo fácil que es entrar y decir, mira, Aguas, este es el que lo bajé de vuestra página web. Bien, y por otro lado están el plan de abastecimiento y plan de saneamiento, o lo que hay que decir dentro de los planes urbanísticos respecto al saneamiento y el abastecimiento, que lo vamos a ver ahora. Bueno, aquí está lo que yo os decía. Informe, ahí está la red hidrográfica, el visor de Aguas de Galicia. Directamente lo ponéis y ya está. Zonas protegidas, lo mismo, ya está. Y las zonas inundables también. Hay una cartografía oficial y ahí está hasta de dónde se puede descargar, y esto es gratis. Es que no, porque, bueno, ahora ya no, pero inicialmente hasta había consulting que liaban al ayuntamiento y le cobraban por una serie de cosas que las tenemos nosotros directamente ahí. No solo es gratis, sino que es obligatorio ponerlo. Informes de abastecimiento. En el informe de abastecimiento ahora están viniendo mucho mejor todos los informes urbanísticos. Pero podéis leerlo ahí. ¿Qué es lo que pedimos? Pues una descripción de dónde sale el agua, de si es un ayuntamiento puede tener varios sistemas de abastecimiento, unos vecinales, otros municipales, red en alta, bueno, lo que sea. Tenéis que saber, o hay que decíroslo, porque de dónde sale el agua y cómo le llega el agua a cada vecino. No vale decir que yo no lo sé. Un alcalde no puede decir eso. Bueno, ni un técnico municipal, nada. Tiene que saberlo. Igual que tiene que saber por qué camino, qué carretera llega a la casa de cualquier vecino. Entonces, lo del agua tiene que saberlo, tiene que tenerlo claro. Entonces, eso es fundamental. Después, lo que es fundamental también es tener concesión. Ahora vamos a hablar un minuto de las concesiones, pero toda agua es dominio público y tiene que tener una concesión para que lo pueda utilizar un particular o un municipio. Y tiene que coincidir la concesión que tienes con el caudal que pides. Tú, si quieres ampliar el concello en 2.000 vecinos, pues tienes que tener agua para darle a esos 2.000 vecinos. ¿Y cómo sé yo el agua que gastan los vecinos? No hay que ser nada, hay que saber multiplicar. Porque la dotación de ese concello está en el plan hidrológico. Si te dicen 250 litros por vecino y voy a meter 1.000 vecinos, pues es 250 por 1.000. Y ya está. Y eso es lo que vamos a mirar. No hace falta catedráticos ni grandes ingenierías para poder encajar esto y que funcione. Saneamiento, lo mismo. Tenemos que saber, y los alcaldes y los técnicos tienen que saber a dónde van las aguas residuales de cada casa. Que puede ser una solución, una fosa individual, puede ser una fosa para 4 casas o puede ser una depuradora de 100.000 habitantes o de 1 millón. Pero hay que saberlo que hay una red y que todo llegue que tenga un tratamiento. Tiene que tener un tratamiento claramente. Entonces, la cosa es la misma. Tenemos que saber cuántos habitantes hay, cuánto se vierte y a dónde va. Y autorización de vertido. ¿Hay que tener autorización de vertido de las depuradoras? Sí. ¿Hay que tener autorización de vertido de las fosas sépticas individuales? Sí, también. Entonces, tenemos que tener Hombre, no os vamos a pedir que nos enseñéis de todas las fosas en zonas, sobre todo, rurales, pero por lo menos saber que en esa zona tienen fosas individuales. Pues ya está. Y poner que cada vez que se haga allí una casa, pues está obligada a
montar una fosa. Lo mismo digo del abastecimiento. Hay gente que, bueno, pues tiene un pozo. Un pozo es una solución de abastecimiento como otra cualquiera y perfectamente, si no tiene abastecimiento municipal, claro. De los proyectos, bueno, también hacemos informes de avaliación ambiental y ahora, bueno, pasar un poco para los expedientes. Los expedientes, pues tiene que haber autorizaciones de obra. Autorización de obra o declaración responsable, según el caso. ¿Dónde? En la zona de policía. Ya sabemos lo que es la zona de policía, son los 100 metros. Cualquier cosa que... Sí, vamos, que afecte. Vamos, si vas a cambiar el cuarto de baño dentro de tu casa, no. Pero cualquier cosa que se pueda ver desde fuera, tal, entonces tiene que tener autorización de Aguas de Galicia. Autorización o declaración responsable. Por otro lado, siguiendo con el índice, hay usos privativos, bueno, lo de los pozos, que hay que también eso simplemente inscribirlo, y concesiones de agua donde no sea en tu propia finca, y después autorizaciones de vertido. Bueno, este es el esquema que vimos antes, ahí simplemente... yo no lo puedo leer, pero me parece que habla de la servidumbre y que prácticamente los primeros 5 metros no hacer nada, por favor, no se permite nada, es de paso. Y después en los otros 100 sí que hay que pedir autorización. Declaraciones responsable es una cosa que nos inventamos en Galicia Costa. Antes de que lo tuviese el Estado, que incluso decían que si esto era legal, que no era legal. Bueno, es una simplificación de toda la tramitación porque, claro, tal y como venía antiguamente la ley de aguas, pues era lo mismo hacer una nave industrial que ponerle el cartel a una casa o cambiarle las persianas o hacer una cosa nimia. Entonces, hay un decreto ya del 20 de declaraciones responsables, que ahora vamos a ver un poco en qué consiste, donde, pero la idea es que simplemente se presenta lo que se va a hacer, que si cumple esto, y ya está, y se empieza sin más. ¿Por qué? Porque son cosas que no afectan al DPH. No hace falta mandar una guardería, pedir informe a quien sea. No, es directamente, si realmente cumple esto, pues adelante. Claro, es una declaración responsable y que realmente vas a hacer eso y no vas a decir voy a cambiar una ventana y le metes tres pisos al edificio. Bien, esto posteriormente en el 23 ya se metió en el reglamento del DPH. En el reglamento del DPH, en Madrid nos contaron cómo lo habíamos hecho nosotros y lo hicimos también, que ellos también quisieron, y ahora se aplica a toda España. Bueno, esto nos sirve, pues mira, por ejemplo, todo el tema yo no quiero decir limpieza de ríos, pero todo de conservación y mantenimiento de ríos, lo típico de decir que ni hacen ni dejan hacer y todas estas cosas. No, ahora mismo todas estas cosas, árboles muertos, cosas de tal, lo puede hacer cualquiera con declaración responsable. Lo mismo zanjas que quedan ocultas y que no van a afectar a la inundabilidad o temas de estos, pues un retejado o lo que sea. Bien, también en zona de policía, todos este tipo de vallados, esto también va todo por declaración responsable. Además, que hay que hacerlo por declaración responsable, porque también nos hemos encontrado con algún técnico que dice, no, yo quiero autorización. Y le dije, ¿pero qué autorización? Esto es la legislación te dice declaración responsable. Hazlo por declaración responsable. No, yo quiero que me des una autorización. Pues no, señor, la ley es así. Bien, esto voy pasando rápido. Esto es hay un par de artículos en el nuevo reglamento.
Lo paso rápido porque también hay una chuleta, puse ahí una chuleta al final para ver cómo se hace y qué artículos aplican. Y entonces, no es una opción o una cosa para mejorar las declaraciones responsables. No, hay que hacer declaración responsable. Creo que queda claro, me habían dicho que lo remarcara, yo creo que lo estoy remarcando bastante bien. Las declaraciones responsables, queremos ver muchas declaraciones responsables y menos solicitud de autorización. Bien, usos privativos, bueno, esto es ya casi no tengo tiempo, simplemente decir que los pozos que sí que también hay que inscribirlo. Inscribirlo es una tasa muy pequeñita y yo se lo recomiendo a todo el mundo simplemente, bueno, pues para que lo tenga legalizado. Yo no tengo, bueno, tampoco pasa nada, pero si después te viene una autovía, te viene una mina, o te viene, bueno, pues por lo menos tienes un derecho. Los que no están inscritos, aunque estén funcionando desde hace tiempo, pues legalmente no los tenemos en cuenta. Y nada, lo otro era autorizaciones de vertido, lo que dije antes, que también tiene que tener autorización de vertido. Todas estas cosas que hemos visto están en la página web de Aguas de Galicia, más o menos fáciles de encontrar o difíciles, pero están para poder hacer todo esto. Lo mismo del visor de Aguas de Galicia, que eso, como dije antes, es donde tenéis que apoyaros para poder presentar la documentación, porque lo vamos a corregir de acuerdo con el visor de Aguas de Galicia. Plan básico autonómico, no, visor de Aguas de Galicia. Así. Lo mismo, zonas inundables. En las zonas inundables está en el registro nacional de zonas inundables y esto va a misa. Y esto es lo que tenéis que tener en cuenta para cualquier planeamiento. Moitas gracias. A continuación intervén Laura Fernández co relatorio Directrices e orientacións básicas na xestión do risco de inundación na demarcación hidrográfica de Galicia Costa. Adiante, Laura. Moi ben. Pois nada, bos días a todos. Eu vou facer agora unha pequena exposición na que vou a falar de aspectos básicos relacionados coa xestión das inundacións, as súas orixes, as causas, particularidades que temos en Galicia Costa, as solucións que existen, ou incluso, sobre todo, recargar criterios recomendacións que nos marca a legislación específica vixente. Son todos traballos bastante complexos e cun fondo contido técnico que se desenvolverá, por suposto, na Escola Galega da Auga. Así que agora vamos a facer un repaso un pouco por encima, con moitos temas que xa abordou un poquinho por riba tamén Roberto. Mirade, Augas de Galicia, segundo a Lei 9/2010, é o organismo responsable da planificación e da preparación da resposta frente a inundacións de secas, vale? O que non implica que non haxa moitos outros organismos que estén involucrados e que teñan competencias nesa xestión das inundacións. A xestión que temos, esa competencia é no ámbito da demarcación de Galicia Costa, como dixo Roberto, ao igual que na xestión do DPH. Resumindo así uns conceptos básicos claros que hai que ter ao principio é que, evidentemente, trátase dun fenómeno natural, pero, como dixo Roberto, inevitable, vale? Por moi alto que fagamos o muro, sempre vai vir unha avenida que sexa capaz de superalo. De feito, son a causa dos danos como maior catástrofe natural en España, vale? Pero quería tamén puntualizar un aspecto que é un pouco máis descoñecido, que é a parte beneficiosa que teñen detrás. Pois por que? Porque os ríos son elementos vivos que son soportes de ecosistemas. Esa variabilidade hidrolóxica, de variacións de caudais, de picos de inundacións e de outras zonas, de outras épocas de estiaxe, son básicas para a supervivencia destes ecosistemas. E, ademais, outro aspecto importante é o relativo a que estas inundacións sirven como, son os que son capaces de recargar os nosos acuíferos ou son capaces de, acumulan auga nas nosas zonas húmidas. Esas zonas funcionan todas como reservorios de auga que despois, en situacións de sequía, sirven para dar unha continuidade aos fluxos de caudal nos nosos ríos.
son de moita importancia, polo tanto. Quería resaltar esta pequena puntualización. Como vos dixen, son efectivamente causan moitísimos danos. A nivel europeo, pois nos Estados membros supoñen como 3,67 billóns de media anual, así nun análise dos últimos 40 anos. A nivel España son tamén responsables de os danos a catástrofe natural de que maiores danos xenera. De feito, o 20% das vítimas mortais en España asociadas a catástrofes naturales veñen de inundacións, non? Unhas 209 no período de 2000 a 2019, 209 persoas faleceron en España a causa das inundacións. En Galicia tamén temos datos que están un pouco recollidos polo Consorcio de Compensación de Seguros. As cifras evidentemente son menores, xa non só por a poboación, senón polo espacio territorial, pero é curioso ver como esas gráficas de sinistros, de número de sinistros, número de indemnizacións, evidentemente reflicten esa variabilidade hidrolóxica e os picos e as enchentes que sufrimos durante estes anos. Vedes aí o pico do ano 2006, que despois dun verán de incendios, pois tuvemos un outono coas inundacións máis graves no período de análise. Despois tedes ali unha pequena, podedes ver unha distribución espacial, territorial, deses danos provocados pelas inundacións. En concreto, isto refírese ao período dos últimos 5 anos, do 2018-2023, e podedes ver como, evidentemente, pois as zonas máis vulnerables, as zonas que teñen maiores danos, son as zonas ou contornos das grandes cidades, porque tamén teñen máis poboación, son máis vulnerables, pero, houbo eventos, non sei se vedes marcados en colores máis oscuros, pois veixo Ponteceso, veixo Vimianzo, zona de Viveiro, etcétera. Ben, é certo que estes datos son datos do Consorcio. O Consorcio é unha entidade pública estatal que se encarga de indemnizar en caso de riscos extraordinarios de inundación. O que pasa é que previamente ten que haber un seguro contratado, non? Entón, é dicir, os danos reais son superiores a isto, porque non todas as nosas instalacións, vivendas, dispoñen de seguros. Por que se producen? Evidentemente, prodúcense por un incremento na precipitación. Este incremento da precipitación tradúcese nun incremento do caudal dos nosos ríos, que, ademais, acentúase moitas veces coa subida do nivel do mar, polo efecto das mareas, da ondaxe, etc. Ese proceso natural de transformación de chova e escorrentía, que estamos a ver que hai un incremento na súa magnitude e tamén na súa frecuencia, debido ao efecto do cambio climático. Aínda que os estudos, e dentro do noso plan hidrolóxico, vese que a nivel de réxime medio vai haber unha diminución da precipitación e, polo tanto, unha diminución das aportacións nos ríos, dos caudais, sí que é certo que a nivel de réxime extremal, é dicir, de avenidas e de sequías, estas van a ser máis frecuentes e máis intensas. Este plano forma parte dunha publicación que puxemos a consulta pública este pasado verán en Augas de Galicia, da EPRI, da Evaluación Preliminar do Risco de Inundación, e trae un pouco, pon de manifesto a prognose que hai de incremento de caudais do risco de inundación por efecto do cambio climático en Galicia Costa. Isto que vedes aquí é a prognose máis favorable, no escenario de emisión de gases de efecto invernadoiro 4.5. Isto é a mellor situación que vos podo plantexar. E vense aí incrementos de caudal do 10, do 20%, e nas zonas máis escuras ata do 50%. As concas máis afectadas, o Tambre, o Ulla, a zona de Betanzos, a Mariña Lucense, é dicir, que un pouco a tendencia, isto é para os caudais máis altos, de período de retorno de 500 anos. Pero hai máis factores que contribúen a acentuar as inundacións, a impermeabilización das concas, como sabedes, a desertificación, o efecto dos incendios, polígonos industriais, grandes desenvolvementos urbanísticos que diminúen esa capacidade do terreo para reter a precipitación, co cal chegan máis cantidad de caudal aos ríos. Despois, a nosa ocupación das cheras de inundación, porque, evidentemente, os ríos son zonas que atraen a poboación, porque presentan moitos servicios incluso ecosistémicos. Aí vedes a evolución nos últimos 75 anos, Carballo, Bertamiráns, en Ames. Pero, encima, non só que digamos que ocupemos estas chairas, moitas veces incluso nos instalamos xa encima dos propios ríos. Poño aí algúns exemplos, tedes aí as vivendas no Carme de Abaixo, aquí no río Sarela, o río Con en Vila García, que pasa por debaixo do garaxe dun edificio aberto, os tramos entubados do Rego Maior en Sada, non sei se vedes a sección que ten ali o entubamento, ou incluso o río Fontecova en Viveiro, no que o río é parte da rúa, non?
Bueno, pois estas circunstancias fan todas e contribúen a que se produzan estas inundacións en Galicia Costa. Intentei poñer fotos para que nos poidan un pouco, vexamos reflectidos todos neste fenómeno, non? Pero, ademais, Galicia Costa presenta unha serie de particularidades, que tamén poden acentuar isto. É que temos unha rede fluvial moi extensa. Vale. Temos unha rede fluvial de uns 20.000 km de río, o cal favorece unha dispersión poboacional enorme, porque, claro, hai unha disponibilidade de acceso á auga enorme. Pero, evidentemente, como dixo Roberto antes, todos os ríos teñen unha zona inundable. Todos os ríos, en algún momento, con unha determinada frecuencia, desbordan do cauce. Entón, o que temos é unha situación grande de vulnerabilidade, porque moitas desos asentamentos están en zonas inundables. Vale? Unha vez que nos asentamos e temos todos esos núcleos, que pasa? Pois que, evidentemente, temos vías de comunicación. Esas vías de comunicación, para comunicarse entre os distintos núcleos de población, teñen que salvar toda esta rede tan extensa fluvial cunhas obras de fábrica, con pontes, con obras de drenaxe transversal. E moitas veces estas obras o que sucede é que non están adecuadamente dimensionadas. Moitas veces incluso acentúan este risco de inundación porque producen moitas veces un embalsamento aguas arriba. Aí podedes ver o río Valga, no concello de Valga, como esas infraestructuras xeran unha serie de discontinuidades e unha fragmentación das chairas de inundación. Ben porque, a veces, a sección non é axeitada, non cumple incluso cos requisitos que marca a legislación, pero tamén porque, encima, diminuímos a súa capacidade de desaugue con outros elementos alleos, vale? Ou con seccións que a veces non parecen as máis asentadas. Mirade, dos 20.000 km de río que temos, nosotros traballamos máis intensamente, aproximadamente nuns 500, que, como dixo Roberto, son as de maior risco e perigosidade. En estas zonas temos contabilizadas de 2.300 obras de fábrica, nas que facemos unha serie de inventarios xeométricos, unha caracterización e, ademais, facemos unha análise da inundabilidade. Pois o 20% destas 2.300 pontes, obras de drenaxe transversal, coberturas, pois xeran un problema de inundabilidade. Vale. Máis cousas que pasan, pois caracterización específica de Galicia Costa. Temos unhas concas moi pequenas. Vale. Evidentemente, isto é bon no sentido de que non xeran uns volumes un caudal tan extremadamente alto como noutros ríos máis importantes e caudalosos. Pero isto marca e condiciona en gran modo a nosa forma de xestionar as inundacións. Por que? Porque estas concas tan pequenas implican un tempo de resposta moi curto. Vale? Centrándome outra vez nesos 500 km de río que vos dicía que son os que máis temos estudiados, pois o seu tempo de resposta, o seu tempo de concentración, vale? O 75% oscila entre 1 hora e 12 horas. Isto quere dicir que eu podo deitarme pola noite e non chove, e pola mañá levantarme cunha inundación. Nosotros non podemos xestionar a auga igual que xestiona a Confederación Hidrográfica do Ebro. Vale, que cando empeza a chover en Reinosa, pois en Zaragoza xa están todos preparadísimos porque van a pasar 3 días despois vai chegar a inundación. Entón, isto tamén é unha característica específica nosa. máis particularidades. Pois tamén pasa que temos unha rede moi extensa e ademais temos unha liña de costa moi grande e moitas veces temos esa confluencia dos fenómenos de elevación da subida do nivel do mar por mareas astronómicas, meteorolóxicas ou por oleaxe e o efecto tamén das avenidas que circulan polos ríos. Sobre todo isto notase nas nosas rías, que son estuarios, nas masas de auga de transición, na que este fenómeno adquire unha relevancia moi grande. Isto sabe bastante Ponteceso, tamén Betanzos, deste tipo de inundacións compostas. Que pasa con todo isto? Pois de todas estas problemáticas temos estes efectos. Poñovos aquí unhas fotos máis ou menos recentes de distintos puntos da nosa xeografía. Por exemplo, en Viveiro, no novembro de 2018, faleceu unha persoa. Estos son as consecuencias. Como estamos abordando, ou como tradicionalmente abordábamos este tipo de inundacións? Pois con infraestructuras hidráulicas. Con infraestructuras hidráulicas, con un determinado dimensionamento, intentando, a través de motas, de azudes, de encauzamentos, ou incluso de presas, ou coa rectificación das canles, nun intento de controlar a
a este elemento vivo que son os ríos e que ademais son moi enerxéticos. Non? Entón, evidentemente, estas infraestructuras hidráulicas funcionan no senso de que protexen, pero evidentemente, como xa volvemos ao principio desa inevitabilidade, non? Sempre vai vir unha avenida que supere esa capacidade de dimensionamento. E a problemática que xeran estas tipo de infraestructuras é que, claro, crean unha falsa sensación de seguridade porque no momento en que te sentes protegido, ocúpanse máis intensamente esas zonas e pasan a ser moito máis vulnerables. E, ademais, porque isto é todo un suma e sigue, tradicionalmente estas infraestructuras eran en certo modo grises, prescindindo da vexetación de ribeira, cortando a comunicación cas cheras de inundación e transformando máis ben os ríos máis que nun ecosistema, nun elemento vivo, nun canal de desaugue, nunha autopista na que circula auga e que nos interesa que circule rápido. Pero se circula rápido, a velocidade é máis alta e se desborda, as inundacións son máis perigosas. E, bueno, como dicía, ao final, estas infraestructuras tamén fallan a veces. A partir de 1 metro de calado de auga, a partir dunha velocidade de 1 metro por segundo, unha persoa non é capaz de levantarse, para que teñades un orden de magnitude. E sumando mazas ao cesto, despois temos outra casuística específica, que é a nosa propia idiosincrasia. Hai artículos científicos publicados que falan da nosa memoria colectiva dos fenómenos hidrolóxicos que é moi curta. 8 anos, máis ou menos, aproximadamente despois dun fenómeno, esquecemos, aquí nunca choveu, que iso temos moi presente, pero esta zona non se inundou, aquí non houve problemas de inundación, eu podo facer todo o que non hai ninguna limitación, e poñen en cuestión moitas veces os nosos estudios de delimitación de zonas inundables. Bueno, pois isto é outra problemática. Nos temos que loitar contra esa falta de concienciación do risco, vale? Evidentemente, en eventos como sucedeu en Valencia da Dana, que teñen unha relevancia moi importante, sobre todo no ámbito territorial, a veces estes fenómenos tan importantes, sí que durante esa xeración mantense ese respeto polo río, e múdanse a outros asentamentos máis seguros, pero despois a seguinte xeración volve a cometer os mesmos erros, vale? Ademais, estes efectos que ocasionan as inundacións, estas causas que ocasionan as inundacións e incluso as propias tipoloxías de infraestructuras hidráulicas que empregamos están xerando outro tipo de problemáticas. Por qué? Porque o antropizar todo, o impermeabilizar e incluso prescindir da vegetación de ribeira, primeiro, empeoramos a calidade das augas dos ríos porque perdemos esa banda tampón, ese filtro de autodepuración que son os bosques de ribeira, porque, ademais, esos bosques de ribeira estabilizan todas as ribeiras dos ríos, non? Entón, moitas veces, temos problemas de derrubamentos, de descalce das infraestructuras, problemas de incisión nos ríos, que cada vez teñen maiores velocidades, etc. Por último, esas discontinuidades incluso xeran unha fragmentación do hábitat e unha perda de calidade que remata producindo unha perda de biodiversidade. Entón, esta é un pouco a diagnose global que resume todo o contexto das inundacións. Pero, bueno, a pesar deste panorama, a planificación hidrolóxica está aí coa idea de compatibilizar os nosos usos e actividades económicas, porque en algún sitio temos que vivir con as condicións de seguridade, pero tamén respetando e sendo compatible coa protección do medio hídrico e coa garantía da saúde dos ecosistemas. Aí entra os conceptos básicos que introduciu a Directiva Marco de Auga e os plans hidrolóxicos de costa, de Galicia Costa, por exemplo, e tamén outras directivas derivadas, como, por exemplo, a Directiva de Inundacións. As novidades que introduciu no seu momento a Directiva de Inundacións son varias, que quedo que un pouco que vos queden claros 3 ou 4 conceptos. O primeiro é que non vamos a poder evitar as inundacións, entón o que hai que traballar é na nosa resiliencia, é dicir, temos que minimizar os danos que xeran. Hai que traballar nese impacto que xeran para que sea o menor posible sobre as vidas humanas, sobre as actividades económicas, sobre as infraestructuras, sobre o patrimonio cultural tamén ou incluso sobre o medio ambiente. Esta directiva específica, ademais, indica que o traballo, aínda que pode liderar o organismo de Conca, é unha competencia compartida entre un montón de administracións, cada unha coa súa parcela que lle corresponde. O sea, que ten que ser unha actuación coordinada de todas as administracións. A directiva transpuxose nun Real Decreto estatal que nos impón unha serie de obrigas e unha serie de criterios que van un pouco nesta liña que vos acabo de contar. A Directiva de Inundacións e os nosos estudios de inundacións están relacionados con inundacións por desbordamento fluvial,
correntes continuas, intermitentes, torrentes de montaña, a influencia de inundacións costeiras tamén, e depois a confluencia de ambas as dúas, non? Nas zonas de transición. Pero cabe matizar que exclúe a incapacidade das redes de sumidoiro, se parece aquí, tampouco contempla a rotura de presas ou outros fenómenos, outras catástrofes naturais asociadas como tsunamis ou maremotos, que todo ten a súa legislación específica, vale? Pero a Directiva de Inundación, esa xestión das inundacións a nivel ordinario faise desde a perspectiva da Directiva de Inundacións. Que obrigas nos impón esta directiva? Pois obrigas de unha serie de traballos que hai que realizar periódicamente. Primeiro, temos 20.000 kilómetros, non temos capacidade para actuar en 20.000 kilómetros, nin medios materiais, nin cartos, nin personal. Non? Entón, hai que focalizar realmente onde interesa, onde hai un risco significativo. Eso faise na EPRI, a Evaluación Preliminar do Risco de Inundación. Despois, nesas zonas, facemos uns estudios de detalle, delimitamos uns mapas de perigosidade de risco, e despois xa estamos en condición de facer unha proposta de medidas nos plans de xestión de risco de inundación. Estos traballos fanse de xeito periódico e teñen, como digo, un contenido técnico pois moi profundo e moi desenvolvido e que intentaremos contar en sucesivas sesións da Escola da Auga. Pero, bueno, revísase e actualízase cada 6 anos porque, bueno, hai mellores técnicas disponibles, hai cambios nos usos do solo, etc. Unha serie de variables. Agora mesmo temos vixente o Plan de Xestión de Risco de Inundación aprobado por Real Decreto do Consello de Ministros en xaneiro do 2023. Aquí tedes esos 500 tramos que vos falaba, con 500 kilómetros de río como máis problemáticos que temos en Galicia Costa, son o que se denominan ARPSIS, áreas de risco potencial significativo de inundación, que somos as que temos máis traballadas. Despois tamén temos, estos son 170 ríos diferentes, digamos, non? E despois tamén hai 28 tramos de costa porque temos en conta, como dixemos, as inundacións costeiras, que esa información aporta a Dirección Xeral de Sostibilidade de Costa e do Mar. Limitamos as cheiras de inundación das que xa fixo mención Roberto, que están disponibles no visor, e que, bueno, realmente son unha ferramenta moi potente, porque identifícanos as zonas con risco, cales son as zonas inundables, vale? E aparte están soportados e apoiados nuns estudios, nuns modelos matemáticos numéricos, rigurosos, que dan unha validez técnica a estos estudos, vale? En base a esta zonificación que podedes consultar, isto é o que fai que despois, desde a comisaría, se podan permitir uns usos sí e outros usos non. Chegamos xa ás solucións, vale? A proposta de solucións para a minimización do risco ven contemplada no Plan de Xestión de Risco de Inundación. Ten esa filosofía da Directiva de Inundacións, vale? Minimizar o risco de inundación cuns programa de medidas artellado por medidas a aplicar por todas as administracións con competencia. Digamos que Augas lidera ou planifica, pero despois a cada un vai tocar facer a súa parcela de tareas. Desde a EMET, Meteo Galicia, Medio Rural, Urbanismo e Ordenación do Territorio, Protección Civil, os concellos moi importante, e tamén titulares das infraestructuras, porque todas aquelas obras de fábrica que vimos, pois hai de moitas titularidades, vale? Máis aspectos relevantes deste programa de medidas, pois que vai a pasar por todas as fases de inundación. Antes estábamos sempre pensando en obras, que obras se poden facer, pero os programas de medidas dos plans de xestión de risco de inundación focalizan e desenvolven de xeito moi importante as medidas de prevención e de preparación, para estar preparados, para anticiparnos, son unha ferramenta, ademais, barata e cuns efectos moi positivos. Aquí, quen pode desenvolver medidas? Pois os concellos, coa planificación da resposta local, coa urbanismo, coa ordenación do territorio, cos traballos de conservación fluvial en tramos urbanos, Augas de Galicia, por suposto, con sistemas de medida e alerta que ten, os organismos de predicción meteorolóxica, Medio Rural coa xestión das concas. Despois veñen as obras, que xa é un pouco o enfoque tradicional. Pois hai obras de costas, de Augas de Galicia, de concellos, de todos os titulares das infraestructuras que teñen que traballar na mellora da drenaxe das mesmas, a ASI, o ADIF, os concellos, o MIDMA, etc. E xa depois xa na recuperación e revisión, é dicir, en procesos e protocolos, definir procesos e protocolos para que a recuperación sea o máis ágil posible, pois está tanto Protección Civil como o Consorcio de Compensación de Seguros que a través desas indemnizacións pois contribúe que a recuperación sexa o máis rápida posible, vale?
Bueno, aquí tedes, ahora mismo está planificado un orzamento de 110 millóns de euros neste plan de xestión de risco de inundación vixente, con medidas, evidentemente, o monto económico máis importante está vinculado coas obras, pero o 25% son medidas de prevención e de preparación. Podemos pasar moi por riba, pero, dende logo, cada unha delas dá para falar bastante, non? As medidas de ordenación do territorio, aquí pintan moitos concellos, porque no desenvolvemento de instrumentos de ordenación urbanística nos pexóns teñen que volcarse estas zonas inundables, porque o crecemento dos núcleos ten que estar vinculado a estas zonas de risco para salirnos fora delas, os traballos de conservación fluvial, e, como decía Roberto, pero sempre respetando a naturalidade, porque non desexamos crear canles de desaugue nin autopistas. Nos queremos manter esa naturalidade para que o bosque de ribeira e as cheiras de inundación contribúan a esa laminación necesaria das inundacións. Máis cousas. Temos que fomentar tamén desde os concellos a instalación de sistemas de urbanos de drenaxe sostible, de ter cidades e núcleos máis verdes, cidades e núcleos esponxa, donde esa transformación da choiva en escorrentía se reteña a maior cantidade de precipitación posible e chegue aos cauces a menor cantidade. E, bueno, despois, por exemplo, a nivel tamén particular, medidas de autoprotección. Se eu estou instalado nunha zona inundable, hai barreiras que se poden instalar en portas e ventanas, as miñas instalacións poden estar protegidas, os enchufes, en vez de estar a nivel de suelo, como están habitualmente, estar máis altos. Bueno, hai unha batería de medidas moi potente. Augas de Galicia ten monitorizados os principais ríos de Galicia e, ademais, tamén as árbores máis problemáticas, con estacións de aforo que regulan, que miden niveis e caudais. E, despois, ademais, temos unha ferramenta, como vos dixen antes na descripción das características de Galicia Costa, temos unha ferramenta moi potente que temos un sistema de predicción de avenidas en tempo real. Isto é dicir, como vos dixen, que non podemos traballar en tempo real porque non nos dá tempo a previr nada, desde Augas de Galicia xa fomos pioneiros en España no desenvolvemento deste tipo de sistemas. Ahora mesmo dispoñemos dun sistema que é o sistema Merlín, que foi desenvolvido en colaboración coa Universidade da Coruña, e o que fai é que é capaz de predecir inundacións ata con 3 días de antelación nas principais concas de Galicia. Isto danos marxe para que, por exemplo, todo o tema da planificación da resposta de inundacións sexa moi eficiente e nos pille preparados, por exemplo, nesas medidas que describín antes de autoprotección. Tamén traballamos en comunicación e divulgación e hai que seguir traballando tamén desde outras administracións. En Augas de Galicia estamos instalando cartelería para fomentar esa concienciación do risco, para tamén indicar á xente que é o que ten que facer en caso de inundación e incluso traballando en educación ambiental de cara a que as futuras xeracións manteñan ese coñecemento, esa concienciación do risco. E, por último, tamén é moi importante a nivel local que naqueles concellos de maior risco, tal e como manda a Protección Civil Autonómica, se desenvolvan os PAM, os Plans de Actuación Municipal fronte a inundacións. Isto é dicir, ter nun documento por escrito un protocolo de que hai que facer, cada un que teña claro que é o que ten que facer en caso de inundación. Se Augas de Galicia avisa, ou a EMET avisa, ou Meteo Galicia avisa de que vai haber unhas elevadas precipitacións e nos confirmamos que hai un risco de inundación, pois saber exactamente, estar preparados e saber exactamente que medios materiais, que medios humanos hai disponibles, as vías de evacuación, que xente, que é o que ten que facer, vale? Como vedes, unha batería tremenda que dá moito de sí para falar nesta Escola Galega da Auga, pero que quería dar unha pincelada por encima. Evidentemente, despois chegan as obras, vale? Claro que hai obras. Así como todas estas medidas de prevención e preparación son un pouco unha estrategia así máis a nivel global ou a nivel de marcación, incluso a nivel comunidade autónoma, as medidas, as obras, xa hai que particularizalas ad hoc para cada tramo de río, vale? Aí facemos, nas zonas de maior risco que estamos a desenvolver, son o que se chaman PEGRIS, propostas específicas para a xestión do risco de inundación, onde analizamos con gran nivel de detalle como se comportan os ríos, facemos unha boa diagnose, plantexamos unha múltiple batería de medidas e seleccionamos aí as máis eficientes. Pero, aínda que hai todo tipo de actuacións, quería aquí destacar un tipo de actuacións que ahora mesmo neste ciclo estamos a potenciar, que son as solucións verdes ou as solucións baseadas na natureza. Vamos a intentar evitar este tipo de actuacións como as que figuran na dereita da canle do Sar para volver hacia outro tipo de infraestructuras máis verdes como esta do río Soutiño en Valga, recurrindo a técnicas de bioenxeñería, co obxeto de evitar
todas esas problemáticas que bueno, estivan a contarvos de xeito resumido no inicio da presentación. Pero, bueno, temos moitas máis. Esa, pois, é unha tendencia hacia a naturalidade. Por exemplo, temos un proxecto para destapar o rego maior en Sada, non? Coas limitacións, porque estamos nun núcleo urbano, temos uns edificios ao lado e tampouco podemos aí, hai que, bueno, garantizar unha seguridade estructural. Pero, bueno, en teoría, por exemplo, no que tema na estabilización de ribeiras, a bioenxeñería, ten solucións que xa estamos a aplicar e que debemos aplicar. Aquí, biorrollos no rego de Tállara en Lousame, Muro Krainer no río Sar, outra, bueno, melloras do espacio fluvial no río Louro, ou incluso nesa mellora do espacio fluvial, el Carballo, por exemplo, desde o Concello e coa colaboración de Augas, ampliouse unha ponte e demoleuse un edificio que estaba ocupando o DPH, non? Pero dentro de todas estas solucións baseadas na natureza, un pouco neste ciclo, a estrella o que queremos potenciar desde Augas de Galicia son as áreas de inundación controlada, vale? Que son outra infraestructura verde que o que vai facer é, para aquelas zonas que están moi antropizadas, en na que é moi complicado actuar, pois crear unha serie de zonas na que vamos a almacenar de xeito natural a auga, cunhas pequenas obras ao lado continuo ou contiguo dos ríos, aproveitando pois moitas veces zonas húmedas, xunqueiras, para almacenar agua e devolvela ao río naquel momento en que pase a avenida dun xeito moito máis lento, e o que conseguimos así é laminar os picos das inundacións. Por exemplo, aquí facemos unha serie de análisis e propoñémolas, incluso chegamos a facer un predeseño, temos proposto, por exemplo, en Vigo, para o río Lagares, temos unhas inundacións moi brutais, moitas veces no entorno de Balaídos e de Estelantis, e actuar augas arriba con este tipo de actuacións van reducir o risco augas abaixo. Tamén no río Bispo en Bueu, como vedes aí chamase as lagoas, non? Esas son zonas como que naturalmente acumulan auga. Entón, bueno, pois a idea é, coa colaboración dos concellos, chegar a facer este tipo de proxectos, vale? Puxen aquí un exemplo de este tipo de parques inundables, que lles vamos a chamar, na que, aparte, é compatible ese uso de laminación de avenidas de protección contra a inundación contra un uso ordinario de un parque fluvial, pode ter incluso unha pequena lámina de auga permanente como un estanque, e que no momento que se produce unha avenida, con os sistemas de predicción, pois cerrase igual que se cerran os parques infantís cando hai un fenómeno meteorolóxico adverso. Bueno, isto non quita que se fagan outro tipo de obras, como digo, a veces, pola contorna na que estábamos, máis antropizada, pero, en xeral, o que lles vamos a exixir as obras a partir de agora, por un lado, a eficiencia hidráulica, é dicir, temos que reducir a inundabilidade, evidentemente, pero, ademais, e acordes coa Directiva Marco da Auga, estes conceptos que vos dixen da naturalidade, vamos a intentar garantizar a saúde dos nosos ecosistemas. Normalmente as obras de inundación afectan e xeran unha perda do estado hidromorfolóxico, pero vamos a intentar que eso non supoña un empeoramento do estado, vale? Porque entón non cumpliríamos cos obxectivos medioambientais. Entón, imos poñer atención a todos os vértices que están relacionados coa hidromorfoloxía, a vexetación de ribeira, a conexión coas augas subterráneas, a anchura e profundidade dos cauces, etc. E, por último, estaría o bloque das medidas de recuperación e revisión, coas medidas, por exemplo, que pode ter o consorcio. E se me decides que hai que resumir nunha medida ou nunha idea fundamental que nos pode protexer contra a inundación e minimizar os danos, pois resulta fundamental, a parte do programa de medidas do plan de xestión de inundación, como dixo Roberto, todo o articulado normativo do plan. Temos requisitos adicionais para o dimensionamento de obras de drenaxe, temos uns requisitos técnicos para os estudios de obras inundables, etc. Pero, como dicía, se queremos resumir nunha frase cal é a filosofía directiva e cal é un pouco o espírito para lutar contra os danos que nos producen as inundacións, é esta. A cartelería que estamos instalando nas nosas ARSIs leva esta mensaxe, estas ilustracións, e que os nosos ríos precisan espazo. Vale. E esa cesión de espacio vai nos protexer contra as inundacións, pero aparte vai a poñer en valor a contorna dos ríos e proporcionarnos unha serie de servicios ecosistémicos que en moitas ocasións agora mesmo non estamos disfrutando. E nada máis, desenvolvemos en profundidade na escola.
Moitas grazas, Roberto e Laura, polas vosas aportacións. E chegamos así ao remate deste acto, que será clausurado pola conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez. Moitas grazas a todos pola súa asistencia e toma a palabra a conselleira. Moi bo día a todos e a todas. Moitísimas gracias por estar e disculpa aqueles que tivestes que estar de pé. Para a próxima, querido director, hai que dimensionar un pouco mellor o espacio, aparte de dimensionar o espacio que tamén procuran os nosos ríos. Graciñas. Foron hora e media intensa, pero isto é para que saibades como vai a ser a Escola da Auga. Vai ser intensa. Comenzamos no mes de xaneiro dando o pistoletazo de saída e concluiremos no mes de decembro con esas conclusións que eu estou máis que segura que serán gratas para todos os que no día de hoxe estades aquí reunidos. Gracias a Augas de Galicia porque levaba tempo pensando en crear unha escola da auga e chegou o momento. Precisábamos un orzamento para facelo e dispoñemos de ese orzamento. Pero eles saben que tamén se cargan máis de traballo e, polo tanto, decidiron que así iba a ser e non se me van queixar ao longo de todo o ano de que teñen moitísimo traballo. Hoxe están aquí con un sorriso e levarán con moito orgullo e tesón esta escola da auga. Pero non só vai ser Augas de Galicia, é que precisamos do coñecemento, precisamos das universidades, porque despois aí temos os grandes profesionais, pero tamén os grandes estudos que veñen a ser a gran conclusión que despois temos no territorio. Tamén precisamos dos mellores, que son as nosas enxeñerías, as nosas empresas, as nosas industrias, o noso tecido económico con grandes especialistas que traballan en algo fundamental como é a auga. Por suposto, eses responsables, os que están máis preto dos cidadáns, alcaldes e alcaldesas, que eu cada vez que vía que o comisario de auga se dirixía, dixen, pois, algún igual nos vai dicir algunha que outra cousa, pero ben é certo que como é o pistoletazo de saída, decidimos que non vos íbamos a dar a palabra. Non porque non quixéramos escoitarvos, senón porque imos ter xornadas amplas ao longo de todo o ano con grupos máis reducidos e, polo tanto, aí teremos oportunidade de escoitarvos. Aquelo que me poidades dicir coñezo de primeira man, porque estiven no outro lado, agora estou neste, e, polo tanto, hai que confluir de maneira que, ao final, persigamos ese obxectivo único e final que é darlle os servicios á cidadanía e é protexer a cidadanía. E aquí só existen criterios de carácter técnico. Por suposto que tamén ten que haber un orzamento, temos orzamento, 144 millóns de euros para Augas de Galicia, e cando falo de Augas de Galicia non só falo pois da parte na que nos centramos, senón de todo Galicia. E aquí atreveríame a pensar non, senón a dicir en alto, que ao igual que reivindicamos distintas competencias como foron as de Costa, ou igual que agora estamos reivindicando as de meteoroloxía, eu creo que a gran reivindicación é que haxa un só xestor en todo o territorio, sexa quen sexa. Porque, senón, é certo que a legislación é a mesma, a interpretación debería ser a mesma, pero nós igual facemos certas modificacións para proceder á simplificación que igual noutra parte do territorio pois non podedes disfrutar das mismas e iso sería unha mágoa. Independentemente desto, e que afrontaremos, pois non sei se ao longo tamén deste ano, se tamén ao longo desta legislatura, eu creo que sí hai que sopesar certas estrategias para que non teñamos esa Galicia dividida en función das interpretacións e, por suposto, nesta escola da auga, que se vai a nutrir de todos vós, porque vai a ser totalmente transparente, o igual que teñen que ser transparentes todas as modificacións que realizamos e que non dea lugar a distintas interpretacións, tamén serán convidados outros xestores como poden ser as confederacións hidrográficas.
A partir de aí, e con moito traballo por diante, hoxe comenzamos. Comenzamos con unha pequena lección, é dicir, enmarcáronnos para que saibamos de primeira man que temos en fronte. Gracias, Roy, sei que estás facendo un bo traballo. Gracias a Roberto, comisario de Augas, que alguén lle debeu dicir incide na declaración responsable. Chegou un momento que quixo incluso elevar a voz, pero creo que é moi importante, porque así seremos máis dinámicos, é todo moito máis sinxelo, e, por suposto, esa vehemencia, pero con unha voz que nos chega a todos de Laura, de primeira man, para que saibamos que hai cousas que son imposibles de frear, o único que podemos é amortigualas, e aí é onde estamos traballando, e sobre todo con criterios técnicos. E isto é a Escola da Auga. A Escola da Auga non é Augas de Galicia só, non é Ángeles Vázquez, non é a Xunta de Galicia. A Escola da Auga é todo Galicia. E cando digo todo Galicia, digo todo o coñecemento de Galicia, todos os alcaldes e alcaldesas e, por suposto, todas as universidades que temos en Galicia, ao igual que as empresas. E si é certo, Roberto, que todos os que no día de hoxe estades aquí presentes se vos pasará esa presentación, porque creo que é moi bo, é un bo resumo, e a partir de aí, todo será un pouquiño máis sinxelo. Por suposto, as portas de Augas de Galicia e as portas da Consellería sempre están abertos para todo. Distintos que sexamos capaces de chegar a cada recuncho, pero crédeme que o imos intentar. Polo tanto, evento importante, xornada importante, sabemos que é o que queremos, e a partir de aí faránse xornadas específicas, con técnicos específicos, con concellos concretos, unhas serán presenciais, outras serán telemáticas, pero vai ser algo que teña unha continuidade e con unha planificación que todos os concellos galegos coñeceredes de primeira man. Por que temos que coñecer de primeira man? Porque é moi difícil a xestión. É moi difícil a xestión para os concellos, é moi difícil tomar certas decisións e non é doada a xestión tampouco para os organismos que temos certas responsabilidades. En concreto, hoxe falamos de Augas de Galicia, pero aí están todos presentes. E digo que non é doado porque fixadevos que temos máis de 5.000 captacións de auga en Galicia, máis de 900 potabilizadoras, máis de 4.000 depósitos. Todos eles están xestionados de múltiples fórmulas, a través dos concellos, a través de consorcios, a través de mancomunidades, a través de empresas municipais, mediante xestión veciñal ou outros sistemas de xestións privados. Outros datos que podíamos ter na nosa retina e que debemos de ter en conta, temos máis de 25.000 kilómetros de colectores. Isto é como ir e volver a Madrid 25 veces, para que nos fagamos unha idea de como é a nosa Galicia, rica en moitas cousas, pero con unha orografía que non deixa de ser complicada, con unha dispersión que nos condiciona, pero que ao final, entre todos, imos ser capaces de xestionar moito mellor. Temos máis de 150 depuradoras para núcleos de máis de 2.000 habitantes equivalentes. Xeramos máis de 200 millóns de metros cúbicos de augas residuais que en moitos casos acaban de ser mesturados con outras, como poden ser de infiltración, aquelas que veñen do mar, a choiva, é dicir, máis complicación aínda por riba. Por lo tanto, é unha tarefa complicada. É aínda máis complicada porque hai unha legislación que temos que despois poñela a funcionar no noso territorio. Por un lado temos Europa, por outro lado temos a Lei Básica Estatal e, por si fora pouco, nós tamén facemos certas aportacións. Por lo tanto, eso todo, ao final, repercute cada vez que un concello quere facer unha obra, que se quere aprobar un plan xeral, é dicir, moita legislación. E cara onde debemos
de ir na medida das nosas posibilidades como administración autonómica a simplificación. E neso crédeme que nos imos empeñar porque é o máis doado para todos e sobre todo porque todos temos responsabilidade nun campo ou noutro e esas responsabilidades que a veces sempre decimos e que a culpa é do outro, non, aquí non hai culpa sin dous e eu seguramente sexa a primeira culpable cando hai un suceso, pero antes de iso, mellor poñer a venda que non despois ter que operar de urxencia. Polo tanto, temos que dar pasos, eses pasos han de ser trascendentais, e dar pasos porque nos atopamos nunha Galicia donde, fixádevos, son cuestións que tamén debemos abarcar que o 94% dos concellos carecen de técnico especializado. Ben é certo que se non teñen un técnico especializado en plantilla recurren a unha empresa, pero temos que poñer os números en riba da mesa. Pero no resto dos concellos, pero no resto dos concellos que teñen técnico, pois como moito un ou dous técnicos especializado nese eido ou polo menos que figure así na RPT. E iso quere dicir que imos mal? Eu creo que podemos mellorar e que debemos de ter persoal especializado, pero por suposto que temos empresas que están facendo unha moi boa labor. A partir de aí, temos que implantar esa xestión integrada da auga que o abarca todo. Hoxe falamos de inundacións, porque tocaba falar de inundacións, pero tamén hai que falar de seca e, efectivamente, hai que falar da situación das nosas augas e presumimos de que temos unha moi boa calidade das augas. E hai outras veces que podemos mellorar simplemente se todos aportamos algo e non botamos a culpa o que está do outro lado, porque senón entre culpa e culpa, ao final ven Europa e empezanos a dicir que non cumpren vostedes e hai estas sancións e esas sancións acaban apagando todos os galegos e as galegas. Como non queremos chegar a eso, estamos nun moi bo camiño gracias ao traballo que levades feito absolutamente todos, non queremos empeorar, senón que o que pretendemos, sin dúbida, é mellorar. Polo tanto, a Escola da Auga está ao voso servicio. A Escola da Auga é un sistema para maior transparencia, para maior participación, para poñer en riba da mesa e analizar asuntos que nos abarquen a todos, pero tamén asuntos concretos, para que todo aquel coñecemento da universidade acabe recaendo nos nosos concellos e, polo tanto, non este nun caixón, sino que vaya chegando a todos nós. Porque, ademais, isto non é inamovible, sino que temos que ir avanzando e buscar fórmulas. Moitas veces non dispoñemos de 7 millóns de euros para acometer unha obra, pero igual sí que dispoñemos de 700.000 euros para buscar outras fórmulas que tamén poden solventar algúns de esos problemas. 144 millóns de euros disponibles, 73 millóns de euros que estarán pois para a realización de obras. Unhas son depuradoras, outras son potabilizadoras, outras veces son canalizacións e participacións. Participación, pois un 80% Xunta de Galicia, un 20% os concellos a sabiendas de que sabemos da vosa situación, pero que ha de ser así. En outros casos, cando hai que acometer de urxencia, por suposto, aí estaremos. Dicíalle o director de Augas que cando teremos todas as líneas e as bases correspondentes para que poidades solicitar as axudas. El dime que no mes de febreiro. Eu creo, non sei se vai a ser ao principio ou ao final. É certo que abrimos outras líneas tamén para poder axudarvos. Sodes conscientes e somos conscientes que non pode haber unha depuradora cada 10 habitantes. Imposible, inviable. Pero seguro que podemos axudar a que haxa depuradoras autónomas. E en esa línea é tamén na que imos a traballar.
Polo tanto, despois de a explicación de Roberto, despois de que Laura nos levara polo regueiro de vivir en zonas pois seguras e a sabiendas de que hai outras zonas que non son seguras, procuremos facer o posible porque hai cousas que son inevitables e unha vez máis volvo a nomear, e a culpa podémola ter todo, a humanidade a nivel global, pero ao final toca xestionalo. E tocando xestionalo, temos que evitar, sobre todo, algo fundamental, que esas accións non repercutan negativamente sobre as persoas, porque hai un ben público superior que son a xente, os galegos e as galegas. Sin máis, e a sabiendas de que vai dar moito de si esta Escola da Auga, donde tamén temos que ir concienciando os cativos, pero cando se trata de escolas tamén están as de enxeñería. Eu só vos desexo que teñamos un frutífero ano, que sexamos quen de solventar aqueles problemas máis agudizantes. Os concellos, cando me veñades e pidades a mí unha reunión ou ao director de augas, se vides con 3 cousas, priorizade, é bo ir con unha primeira e ir avanzando de xeito paulatino, e a partir de aí pois intentaremos ser o máis áxiles posible, trasladándolle ao resto dos organismos que cando xa temos unha obra enriba da mesa, si dispoñemos de orzamento, non podemos tardar 2 anos en facer unha licitación agardando pois por un informe que pode ser dende Adif de carreteras ou de patrimonio natural. Moitas gracias a todos e a todas e boa xornada.